O equipo do IES Laxeiro de Lalín gañou a final do Parlamento Xove, unha iniciativa da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado dependente da Consellería de Traballo e Benestar, en a que participaron 28 centros de toda Galicia. Este ano chegaron á última fase estudantes de primeiro e segundo de bacharelato de 8 centros: La Salle de Santiago de Compostela, IES Becerreá, IES A Pinguela de Monforte, IES Laxeiro de Lalín, IES Cefene, IES Vallinclán de Pontevedra, IES Leiras Pulpeiro de Lugo e IES Rosalía de Castro de Santiago de Compostela. O obxectivo deste concurso é fomentar entre a mocidade o diálogo e a argumentación razoada das ideas propias como ferramenta para o consenso. Así, para avanzar neste camiño, durante a experiencia os participantes tiveron que buscar información, elaborar artigos, realizar dosieres de investigación e, finalmente, debater a favor ou en contra dun tema proposto pola organización. Desta forma, nas xornadas preliminares que tiveron lugar o pasado mes de febreiro, os mozos e mozas debateron sobre o papel da xuventude no contexto mundial actual e a reflexión que se buscou foi se a mocidade vai cara a un modelo máis participativo ou máis individualista. Que buscamos é que os rapaces e as rapazas dos distintos centros educativos que participen pois poidan, a través da palabra, dar pois as súas opinións, dar as súas ideas, defender e confrontar as ideas, que é o mellor instrumento que temos para poder facelo. E a verdade é que non hai máis que felicitar pois os equipos participantes do gran nivel que teñen de participación, de oratoria, que o están facendo extraordinariamente ben, e isto pois é o mellor exemplo de que en Galicia contamos con xente xoven, con ganas, con ilusión, con creatividade, con talento e, sobre todo, que é mellor mostra de que non temos unha xeración nini, sino que temos unha xuventude pois moi ben formada e quizá pois a mellor formada de toda a nosa historia, e nese camiño temos que seguir traballando. Parlamento Xove potencia habilidades individuais e en grupo, entre as que destacan o desenvolvemento da capacidade de selección de información, a expresión escrita, a expresión oral, a orixinalidade, a argumentación razoada, o traballo en equipo ou a convivencia. Esta actividade fomenta a lectura, a escritura, o emprego das novas tecnoloxías con fins informativos e culturais, así como respecto polas ideas dos demais. Contribúe ao desenvolvemento de prácticamente todas as competencias básicas. Competencia lingüística nos seus 4 ámbitos: expresión oral e escrita e comprensión oral e escrita. Competencia matemática, xa que en todos os debates manexan datos e porcentaxes que avalan a súa argumentación. Tratamento da información e competencia digital. Competencia social e cidadá, porque contribúe á convivencia, dado que o traballo realízase en equipo. Competencia cultural e artística, porque nos debates exíxese o emprego de figuras estilísticas e capacidade de retórica. E competencia para aprender a aprender e iniciativa persoal. Dise que os grandes incendios nacen de pequenas chispas. E precisamente eso foi o que pasou o ano pasado no meu concello, a Golada. Corría o mes de setembro, cando o meu concello estaba sendo asolado por máis dunha dúcia de lumes forestais incontrolados, que precisamente, como día noticia, se cebou coas zonas de arbolado e de repoblacións. A Golada ardía de norte a sur e deste a oeste, facendo que moitos labregos perderan a colleita que con tanto esforzo cultivaron ao longo do ano. Mentres, nós, a maioría dos xoves da comarca do Deza, disfrutábamos das festas patronais de Ventosa, unha aldea do concello dende onde víamos perfectamente todo o que acontecía. Hai que recoñecer que sí, home, preocupados, pois estábamos, pero vamos, o xusto é necesario. Non se pensen vostedes que perdemos de ir á festa por ir a apagar o lume. Comezades a vosa introducción a falar dun incendio, polo que dicides dun dos incendios máis graves da historia recente de Galicia, xa que dicides que é o segundo pobo máis arrasado. Moi ben, eu pregúntome, e realmente a xuventude, a que estaba nese momento nesa festa, podía facer algo? Podía realmente a xuventude axudar a apagar ese lume tan devastador? Os bombeiros e a xente cualificada sí que podían facer algo,
Pero, aínda que a vosa preocupación fose real, non podía desfacer nada. O finalista do concurso foi o equipo do IES a Pinguela de Monforte. Pola súa banda, o IES de Becerrea fixo o mellor dosier de investigación e o IES de Fene redactou o mellor artigo sobre o tema abordado, que neste caso foi "Actúa a xuventude na actualidade consonte os seus valores en favor do coidado do medio ambiente?". O debate que tivo lugar no Parlamento galego foi presidido polo director xeral de Xuventude e Voluntariado, Ovidio Rodeiro. O equipo gañador recibiu como premio unha viaxe conxunta. Pola súa banda, cada membro do equipo finalista e o seu coordinador, así como os responsables do mellor dosier de investigación e o equipo redactor do mellor artigo, recibiron unha tableta digital.